A mellora da calidade de vida no rural, o mantemento das infraestruturas e a prestación de servizos básicos son os tres piares nos que se asentan os proxectos aprobados polo Concello de Outes a financiar polo POS 2024 da Deputación da Coruña. O apartado de obras conta cunha partida próxima aos 600.000 euros, entre as que destacan as pavimentacións en varias vías e camiños. A pavimentación de viais no núcleo de Moledo en Outes, así como tamén en Cambeiro, neste caso Cambeiro de Arriba tamén en Outes, e vamos a traballar tamén, vamos a facer unha obra importante de perto de 70.000 euros tamén na mellora no núcleo de Sendón en Valadares. Eso en canto a mellora de núcleos rurais. Se ven tamén vamos a actuar en outros viais que tamén pertencen a núcleos rurais, como poden ser na propia parroquia de San Lourenzo, na zona da Famelga, no lugar da Famelga, vamos a actuar para recompoñer un muro que está en mal estado e que soporta un camiño público. Vamos a tamén actuar na parroquia do Freixo, coa mellora de varios camiños no lugar do Braño, que tiñan unha necesidade importante de actuación. Completan a lista varios camiños en Catasueiro, Cando de Arriba e Lantarou. No que respecta a infraestruturas, acometerase tamén a renovación da rede de abastecemento e saneamento da Avenida de Fisterra, cun investimento de 125.000 euros. Esta era unha actuación que estaba, prevista nun proxecto de humanización que a Xunta de Galicia sacou a exposición a información pública en 2020, pero do que lamentablemente non soubemos máis. Eso que tuvemos varias reunións coa Consellería, con distintos representantes da Xunta de Galicia. Ese proxecto de humanización e mellora da travesía da Serra de Outes, que fundamentalmente afectaba a Avenida de Fisterra, implicaba a sustitución tamén da rede de saneamento e da rede de abastecemento, pero non foi adiante polo momento. Incidirase tamén na mellora de edificios públicos co acondicionamento do primeiro andar da antiga escola do Cruceiro de Roo para convertelo en espazo de usos múltiples. Na partida de 250.000 euros destinada a gasto corrente inclúense, entre outros, os gastos de mantemento da EDAR e de persoal da escola infantil.